Ben, señor Fariñas, me perdín seriamente na coa súa intervención, me perdín en reiteradas ocasións a hora de comprender o seu argumentario, me perdín cando vostede di que eu vertín neste hemiciclo verdades a medias, non sei a cal se refería. Non sei a cal se refería, porque eu me referín a datos oficiais de diferentes fontes e de diferentes organismos. Sinceramente, teñen esa especie de hábito de cuestionar os datos que ofrecen os grupos da oposición sen contrapoñer dato algún, porque toda a súa intervención foi unha especie de, non sei, relatorio de anécdotas que, sinceramente, pouco permitiron resolver. Pero bueno, eu creo que, como decía na miña intervención, ninguén foi quen de rebatir nesta Cámara que a Universidade sufriuse dos recortes orzamentarios. Ninguén o rebatiu, ninguén o pudo rebatir, porque é un feito, e que, polo tanto, se enganou as universidades, se enganou a sociedade cando se asinou o anterior plan de financiamento e se dixo que ia a supoñer máis recursos para as universidades públicas, como se está a facer agora. Como se está a facer agora, se está a mentir. E é certo que as universidades, evidentemente, son coaccionadas pola Xunta de Galicia, porque, evidentemente, impoñen un escenario orzamentario absolutamente imposible de asumir e que, polo tanto, deriva un escenario de permanente súplica, de nova dotación de fondos, de, evidentemente, nova dotación de recursos, e saben que, evidentemente, van a ter que negociar a súa débeda, negociar o seu déficit coa propia Xunta de Galicia, e nese escenario de supervivencia é no que transcorren ano tras ano. Polo tanto, como non vai haber acordo? Como non vai haber chantaxe? De quen dependen orzamentariamente, na maior medida, as universidades, senón do goberno? Temos menos fondos, queda claro. Temos menos profesores, 1000 profesores menos. Temos menos investigadores, 1500 investigadores na universidade. Temos unha universidade cun profesorado avellentado. Temos unha caída abismal dos recursos para I máis de máis I. Quero decir, en que parámetro se ten mellorado? En que parámetro? Porque aquí se dice que decimos verdades a medias ou mentiras enteiras, pero en que parámetros ten mellorado o financiamento da universidade? Por eso eu, señor Fariña, lle digo que me perdo, porque vostede non ofrece ningún dato. Dígame, pois, en canto se incrementou os cadros de personal da universidade? En canto se incrementou nos últimos 5, nos últimos 10 anos, os orzamentos universitarios? En canto se incrementou a producción científica nos últimos anos? Mire, voulle decir, falou vostede de Oxford. Falou vostede de Oxford. Mire, os artículos científicos producidos polo noso país, polo Estado español, me refiro neste caso, por millón de habitantes, é o posto número 23 dos países da OCDE. Posto número 23, pero é que nos estamos por debaixo da media estatal, eh? O número de patentes triádicas por parte do Estado español é o posto número 28 da OCDE. Posto número 28. E vostede ven aquí a falarnos de Oxford. Así, como si sona ben. Vou quedar ben aquí. Falo de Oxford, tal, 4 topicazos e aquí salimos do paso. Que do que se trata? Súbese a esta tarima a sair do paso. Eso é o realmente increíble. Lle dixen moi claro, non hai ningún solo parámetro que resista o seu plan de financiamento. E esa é a realidade. Vostedes fan un auténtico exercicio de especulación cando especulan cun unha previsible incremento da captación de recursos por parte da Universidade Galega. Como vai a incrementar a captación de recursos? Esa línea que estamos seguindo nos últimos 5 anos co seu financiamento en base a resultados? Pois a realidade é que non. Vostedes suben aquí, venden fume, pero a realidade da universidade é que ten que levar adiante plans de viabilidade para poder sair adiante, que pasan a trancos para poder pagar as nóminas. Esa é a realidade, que teñen déficit e que teñen débeda. E todo eso será gracias ao seu incremento de recursos. Imagino, eu non sei en que país viven, realmente. Todo o mundo está equivocado, agás vostedes. Todo o mundo está equivocado, agás vostedes. E, por suposto, as declaracións de todos os reitores son que o seu plan de financiamento é excelente. Iso é mentira. Non dixeron eso.
Dijeron que era francamente mejorable, pero que era lo que había, evidentemente. Gracias, señor Vázquez.